Agora imos coas entrevistas do día. Principiamos a crónica. Son as 7:05 da tarde. A crónica na Radio Galega. Máis do 90% das enfermidades minoritarias teñen orixe xenética. Segundo as conclusións dese encontro médico celebrado en Santiago, afirman que o 65% delas son, ademais, graves, invalidantes e de elevada complexidade. Mateo Alvarellos. Un encontro médico celebrado na capital galega conclúe que máis do 90% das enfermidades minoritarias teñen orixe xenética e que o 65% delas son graves, invalidantes e de elevada complexidade. No encontro, precisouse que se entende por enfermidades minoritarias aquelas que afectan a menos de 5 persoas por cada 100.000 habitantes. En España, afectan a aproximadamente 3 millóns de persoas e existen máis de 7.000 doenzas minoritarias descritas. Entre o 5 e o 7% da poboación presenta algunha delas. O evento foi a 14ª reunión do Grupo de Enfermidades Minoritarias e a 5ª reunión para residentes da Sociedade Española de Medicina Interna. En total, participaron case 200 médicos internistas. Segundo indica o coordinador do Grupo de Traballo de Enfermidades Minoritarias desta sociedade, Jorge Francisco Gómez Cerezo, a maioría delas son crónicas e discapacitantes, non habendo tratamentos curativos. Afirma que a súa baixa prevalencia dificulta o coñecemento sobre as súas causas e que só un 5% delas ten disponible algún tipo de tratamento. Pois imos profundizar máis neste aspecto, neste asunto. Lembramos que en Galicia hai uns 200.000 afectados e afectadas. Saudamos a Carmen López, que é directora sociosanitaria e responsable da área de acollida da Federación de Enfermidades Raras e Crónicas. Que tal? Moi boas tardes. Hola, boa tarde. Saudamos tamén a Álvaro Hermida, médico internista e secretario do Grupo de Traballo de Enfermidades Minoritarias da Sociedade Española de Medicina Interna. Moi boas tardes. Boa tarde, Xosé Luís. Boa tarde, Carmen. Pois Hola, boa tarde, Álvaro. Comezamos contigo, Carmen. Son enfermidades, o que acabamos de escoitar, que poñen en risco a vida do paciente e requiren asistencia sanitaria continua, non? Sí, son a maioría de las crónicas, suelen afectar a varios, sistémicas, polisintomáticas, necesitan atención sanitaria, sociosanitaria, a longo de toda a vida, e as consecuencias, pois, como decíades antes, dese 5% de enfermedades que poden ter un tratamento concreto, pois imaginadevos como é a evolución. Moitas das persoas quedan polo camiño e senón con unhas secuelas importantes. Escoitamos de que estas enfermedades afectan a menos de 5 persoas por cada 10.000 habitantes. De aí, quizás, Carmen, que as autoridades non sitúen estas enfermedades nun lugar máis preponderante, digamos, na saúde pública. Bueno, digamos que cada vez sí que están, situadas nun lugar, non, relevante. Non ten nada que ver o que eran as enfermidades raras fai 8 ou 10 anos a como están situadas neste momento, cando é un problema de saúde pública, porque sí é verdade que individualmente son moi pouco prevalentes, pero se as miramos no seu conxunto, máis de 6.000 enfermedades recoñecidas, e Galiza, se estima que a prevalencia, o número de persoas afectadas ronda as 200.000 persoas. Non é o impacto que teñen en todos os ámbitos da vida da persoa e incluso o impacto que teñen para o sistema sanitario e o sistema social é tan relevante que sí é un problema de saúde pública. O difícil, doutora Hermida, o difícil nestes casos igual é dar cun diagnóstico exacto moitas veces, non? Pois sí, hai un estudio moi reciente que fala aquí en España, é un estudio moi reciente feito con enfermidades minoritarias, moitas delas coñecidas, que sitúan o retraso no diagnóstico en 6 anos, desde que o paciente comeza cos primeiros síntomas ata que consigue, no mellor dos casos, obter un diagnóstico. 6 anos, imaginade 6 anos esperando ou facendo pruebas, esperando por un diagnóstico, coa preocupación que eso supón. Moitas veces son nenos pequenos, co cual os pais se desesperan facendo probas, a veces incluso levando
diagnósticos erróneos e levando tratamentos que non proceden, non? Claro. 6 anos sen diagnóstico, Carmen, é moito tempo, aparte do problema da enfermidade en sí, o paciente pois ten ese componente, digamos, psicosocial que tenta de solucionar a través da vosa organización, precisamente, non? Pois sí, é un pouco, entre outros aspectos, o que abordamos, non, desde as asociacións de pacientes en colaboración con profesionales, pois como en este caso, non, o doutor Hermida. Esos 6 anos de peregrinaxe, eu sempre digo que é un empobrecemento da familia a nivel emocional, a nivel económico e tamén para o sistema, non? Porque ao final o paciente ten moitísima mobilidade, pois vai buscando ese nome no que encaixar todo o conxunto de síntomas que presente e o busca lá onde lle din que yo poden dar, non? Entonces a mobilidade xeográfica, como dixen, é frecuente, a desesperación é enorme. Además, as consecuencias que supón non ter un diagnóstico, non? Porque difícil é afrontar unha enfermedade rara, é máis difícil se ainda encima non sabes ao que te tes que enfrentar. Unha enfermedade que non está diagnosticada, como ben dixo o doutor Hermida, pues bueno, a veces hai, si hai acceso ou si esa enfermedade ten un nome e ten un tratamento, pero non se sabe o nome da enfermedade, dificilmente vas a ter acceso a él, ou incluso que o tratamento sea erróneo. Doutor, decía que algúns casos ata 6 anos en diagnóstico. En xeral, claro, nos, polo que acabamos de escoitar, a estimación entre 6.000 e 8.000 enfermedades raras diferentes, non? É unha loucura, e aínda sigue o número a crecer. A medida que imos coñecendo máis, a técnica se desarrolla, podemos facer diagnósticos máis precisos, imos diagnosticando máis tipos e subtipos de enfermidades, non? Claro, con toda esta disparidade, con este número tan elevado de enfermidades, imaginemos coñecelas todas é imposible, non? Para o conocimiento habitual que temos na práctica clínica, co cual estas enfermidades levan o nome de orfas por algún motivo, non? Porque hai que pensar nelas. Non é imposible diagnosticar unha enfermedade se non estás pensando nela, non? Podería diagnosticar o que chamamos de chiripa, non? Quero dicir, se cada estás buscando unha cosa aparece outra. O lógico é que o paciente teña unha cantidad de síntomas, moitos deles comuns, e o médico habitualmente pensa nas enfermedades máis habituais, as coñecidas, as que son comunes. As enfermedades minoritarias é o diagnóstico que queda máis para o final, e moitas veces, pois eso, pasan desapercibidas. Bueno, por eso nos insistimos tanto na formación. A formación que é fundamental, non? Sí. Bueno, non as coñecemos todas os cidadáns, pero creo que se fala moito últimamente de algunhas delas, non, doutor? Estamos, claro, neste impulso que tratamos de darlle desde as institucións, desde as sociedades científicas e desde as asociacións de pacientes, este impulso por darlas a coñecer e por formarse máis e coñecer as técnicas para diagnosticar, etcétera, evidentemente estamos facendo unha búsqueda máis precisa destas enfermedades. Entonces hai programas, tanto como son de orixen xenético, programas son, por lo tanto, enfermidades que moitas veces os nenos xa nacen con elas e se poden algunhas diagnosticar cando o neno nace, pois por eso ese impulso de tratar de aumentar o número de enfermidades que se diagnostican coa proba do talón, non? Pero non é único, desde logo, temos unha tarefa moi grande en tratar de facer programas de diagnóstico incluso nos maiores, cando aparece unha serie de síntomas que non teñen explicación, pois tratar de buscar un programa específico igual que se fai para enfermedades comuns, a screening do cancro de mama ou de outros tipos de cancro, non? Ou mesmo coa enfermedade cardiovascular, que se fan programas de prevención e de búsqueda activa de enfermidade. Pois iso tamén o facemos coas enfermedades minoritarias ou enfermedades raras. Falando de búsquedas, Carmen, dende a Federación tratades de buscar recursos tamén para axudar as familias e os doentes, non? Sí, tratamos de buscar, por suposto, melloras a nivel do sistema, de forma que as portas se abran para todos, porque pensemos que, bueno,
Hai xente que sabe a que porta ten que chamar, pero hai moita xente que desconoce totalmente incluso o circuito asistencial máis adecuado ou a que porta tes que chamar, non? Como decía antes, si desde as asociacións de pacientes, a actividade fundamental, digamos, os bloques non principales de actuación, por unha parte toda esa área de rehabilitación funcional, que a veces é o único tratamento, pensemos que tratamentos curativos poucos, a maioría paliativos, e si é certo que todo o que ten que ver co tratamento en fisioterapia, terapia ocupacional, logopedia, neuropsicoloxía, de maneira sostible, o manteñen as asociacións de pacientes. Si é verdad que recibimos axudas, non? No ámbito público, a través de convenios, subvencións, o que é tamén o apoio e o tratamento psicolóxico de maneira sostible, continuada, e non con citas cada 3, 4 meses, que non ten absolutamente ningún sentido. E logo hai un bloque importante no que ten que ver ca defensa de dereitos, non? Pois, bueno, cando unha enfermedade irrumpe na vida dunha persoa e limita as súas capacidades a nivel da vida diaria, a nivel laboral, a nivel formativo, pois informamos, asesoramos, e orientamos para ter acceso, e tamén co apoio de doutores como Álvaro, como Susana Rivera, os responsables das UFMs e moitos outros facultativos médicos, orientamos a búsqueda de diagnóstico, non? E o doutor Rivera en Vigo. Somos aliados, non nos queda outra, además o facemos con satisfacción, de buscar a colaboración tanto do sistema como dos profesionais, non, que desarrollan a parte investigadora e asistencial, é a única forma de avanzar. Es decir, que ofrecen, Carmen, todos los servicios dun programa asistencial sociosanitario aos afectados por este tipo de enfermidades, non? Claro, sí, é que non queda outra. Moitos destos servizos desde o ámbito público de saúde se dan o mellor en momentos puntuais e concretos, pero estamos falando de enfermedades crónicas. A maioría deles necesitan ao longo de toda a vida. E supoñemos que tamén algún tipo de rehabilitación, quizás, dependendo de que tipo de enfermedades. Sí, aí está, sí. Además, quizás a ventaxa, non, é que desde as entidades das asociacións de pacientes, pois ao final os profesionais acaban formándose. Si é verdad que, por exemplo, un fisioterapeuta, un terapeuta ocupacional ou un logopeda non vai ser especialista en unha enfermedade concreta. Estamos falando de máis de 6 enfermedades, estamos falando, ademais, que dentro dun mismo proceso patolóxico son moi heteroxéneas, pero sí son profesionales que nos estamos formando constantemente, ¿no? Pois igual como decía fai un momento o doutor Hermida, pois tamén os facultativos médicos, enfermeiras, pois teñen que estar constantemente, pois porque as enfermedades son moi diferentes e además é difícil coñecelas, é difícil diagnosticalas, o sea, non falamos desto con un ánimo de crítica de que non hai suficiente formación, e que realmente son moi difíciles de coñecer, diagnosticar, es que estar constantemente como empezando, non? Doutor, precisamente, hai nestes momentos unha mellor xestión, digamos, do consunto dos pacientes con enfermidades raras. Avanzouse no ámbito da saúde pública? Dicía antes Carmen, totalmente de acuerdo, de como estábamos hai 10 anos a como estamos agora hai un cambio notable, non? Sí. Hai unha onda en xeral a prol de favorecer a atención, favorecer, enténdase, a incrementar o diagnóstico, facer circuitos, isto que comentaba tamén Carmen antes dos circuitos de asistencia, que os pacientes non solamente sean orfos no diagnóstico, moitas veces eran orfos en atención, no sentido de que non había unha especie de responsable que coordinase esa atención. Neste sentido, eu creo que cabe subliñar o que temos en Galicia, o Plan Estratégico de Atención ás Enfermidades Raras. Comentaba antes Carmen as UFMs, as unidades multidisciplinares que atenden a estes pacientes, están creadas, son as que vehiculizan a atención aos pacientes, son a porta de
de entrada é a porta onde se lles atende dun xeito, digamos, multidisciplinar, non? Ou polo menos esa é a intención que temos. É claro que neste sentido hai unha diferencia na xestión que queda moito por recorrer, neso estamos, desde logo a dimensión, falábamos antes de un 95% delas teñen tratamento específico. Hai que recordar que, claro, que facemos coas demais, non? Tratamento sempre hai, aínda que sea de soporte, tratamento paliativo, temos moitas ferramentas que temos que implementar nestes pacientes. Neste caso, creo que as UFMs poden vinculizar eso. Claro, decíamos que son 200.000 afectados en Galicia. Non sei se hai unha máis común entre todos estes afectados, unha enfermedad, quero dicir, rara máis común entre todos eles, ou son totalmente diferentes todas? Non, hai dúas cousas. Primeiro, que ao ser tan raras teñen ese retraso no diagnóstico, para moitas delas a prevalencia real non a coñecemos, porque é bastante habitual que teñamos o que chamamos nós infradiagnóstico, non? Que a taxa de verdadeiros pacientes con enfermidade sea maior da que nos pensamos, porque hai persoas que todavía están nesa odisea de alcanzar ese diagnóstico. Ainda así, hai algunhas enfermidades que sí son máis prevalentes que outras, non? Nos aquí temos moita experiencia nas enfermidades metabólicas e a través do cribado neonatal, desa proba do talón, por exemplo, a fenilcetonuria é unha das enfermidades máis frecuentes, non só aquí, son as máis frecuentes en xeral no ámbito das enfermedades minoritarias, pero se tiveramos que agrupar os doentes por un órgano ou sistema, claramente as que afectan o sistema neurolóxico son as máis frecuentes, non? As que máis vemos nas consultas. Estas persoas que padecen este tipo de enfermedades, Carmen, teñen a día de hoxe, eses tratamentos aceitados tal como se está investigando nestes momentos? Pois repito un pouco, me sumo ao que decía o doutor Hermida, non? Os tratamentos, a maioría son paliativos, son tratamentos sintomáticos, en realidad van dirixidos, non? Pois se unha persona ten espasticidade, se ten desequilibrio, se ten dor, se ten pérdida de forza, pois os tratamentos van dirixidos a tratar o síntoma, pero non o centro da enfermedade. Co cal, a maioría delas, además, son progresivas, consigues o mellor que esa progresión sea un pouquiño máis lenta, pero, por suposto, que ten o seu efecto, porque senón non tendríamos estos servicios, non tería sentido, e o tipo de tratamentos que hai é fundamentalmente paliativo. Bueno, pois xa para rematar, pregunto vos se pensades que evidentemente o apoio institucional e o apoio das administracións é fundamental, non? Para superar este tipo de enfermidades, coa investigación, supoñemos, e tamén co aporte do propio sector sociosanitario, non? Pero pensades que hai un apoio social suficiente? Falo da sociedade no seu conxunto, Carmen. Bueno, pois é unha sociedade no seu conxunto, aquí vou a arriesgar, teño que decir que sí, que está mellorando, pero sí é verdad que nos costa, polo menos desde o terceiro sector sociosanitario, nos costa chegar moitísimo á ciudadanía como un conxunto, non? Como enfermedades raras. Sí é verdad que cando a xente che fala ou lle comentas algo, sempre pensan habitualmente nun neno, nun caso pediátrico, nunha enfermedad concreta, pero ver o que supón, o impacto que isto supón no seu conxunto das enfermedades raras, das 200.000, 3 millóns de persoas afectadas en España, costa moito aínda sensibilizar, non? E de verdad que o digo desde, vamos, con moitísimo respeto, pero nos costa chegar, pero pouco a pouco vamos cada vez facendo que a xente sea máis consciente e conoza máis esta problemática e todas as necesidades, non só sanitarias, sino prácticamente ofetar a todos os ámbitos da vida da persona, pois que nos teñan cada vez máis presente. Aí sí teño que aplaudir, no? E valorar moito
a labor da Federación Española de Enfermedades Raras e, por suposto, tamén de todas as asociacións moi pequeniñas, medianas ou máis grandes que tamén, pouquiño a pouco, poñen o seu grano de area, non, para que isto cada vez se coñeza máis e a xente se sensibilice máis con estas causas. Doutora Hermida, estamos máis concienciados a cidadanía? Claro, eu teño unha visión moi optimista no sentido de que eu creo que a sociedade avanzou moitísimo neste eido, a sensibilidade que hai en xeral para as enfermedades raras e calquera outra enfermedade que supoña unha limitación, a sensibilidade é moito maior, pero tamén teño que dicir que a realidade que teñen que vivir moitos destes pacientes no día a día, sobre todo nun ámbito que no ámbito laboral, cando falo de adultos, non? Nós como internistas que temos que atender a estes pacientes non solamente neste ámbito asistencial, senón ter un pouquiño en conta todo, enseguida nos damos conta de que, por exemplo, adaptar a un posto de traballo polas limitacións a veces físicas, pero claro, cando un paciente por culpa de que ten un problema articular, ten dor, por exemplo, hai que de algún xeito adaptar o posto laboral por culpa desa dor, claro, como a dor non se ve, digamos que teñen sempre que andar demostrando que teñen unha enfermedade que están limitados por culpa dese motivo, non? Nese ámbito temos que avanzar. Pois agardamos máis avances en mellorar a calidade de vida dos máis de 200.000 afectados, neste caso en Galicia, e todos os afectados tamén, evidentemente, en España e no mundo por esas enfermidades minoritarias. Carmen López, directora sociosanitaria, responsable da área de acollida da Federación de Enfermedades Raras e Crónicas, e Álvaro Hermida, médico internista e tamén secretario do Grupo de Traballo de Enfermidades Minoritarias da Sociedade Española de Medicina Interna. Grazas a ambos por estar aquí na Crónica, na Radio Galega.